Moi boas tardes, perdón, a todas e a todos. En definitiva, benvida a todas as persoas que hoxe nos acompañades nesta inauguración do Congreso Internacional Musa Palabra, que ven a facer unha labor de profundización na xestión dos museos como espacios de cohesión social. Dende a Deputación de Lugo queremos comenzar polos agradecementos obrigados a todo o persoal da rede museística, a todas as persoas que a súa vez van a participar neste congreso, de xeito singular tamén a Encarna, en representación de todo o persoal da rede museística, pero tamén a todos aqueles colectivos que dun xeito ou doutro e a través de outros proxectos integrados formaron parte do que hoxe nos reúne aquí en Lugo. Un dos eixes fundamentais deste congreso que se enmarca na necesidade de facer dos museos novos espazos educativos para convertelos en plataformas de socialización e construcción de coñecemento dentro da estructura institucional das institucións, polo tanto, ademais de falar de modelos de traballo en rede coa colaboración entre profesionais de distintos ámbitos, dende o ámbito educativo ata o terceiro sector, pasando polos museos, o sector artístico e, en definitiva, a sociedade en xeral, para xerar reflexión, intercambio de opinión no referente á transformación dos museos e os espacios de cohesión social. Nós, dende fai tempo, estamos convencidos, e nesto ten moito que ver a fonda labor que se está facendo dende a rede museística, dicía, estamos convencidos de que os museos teñen que ser moito máis que salas expositivas, os museos son puntos de encontro social, iso sí, tendo sempre un referente artístico, pero sí son moito máis que meras salas de exposicións onde poidamos compartir alrededor de obras artísticas. Os museos xa son puntos de encontro e a fonda trayectoria que ten a rede museística provincial e os recoñecementos pois veñen a dar a razón en que este debe de ser o traballo que hai que facer. Nos creemos na inserción dos espacios museísticos como axentes implicados no cambio social, porque é primordial para articular unha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Por eso, este congreso está destinado a reforzar ese compromiso social que dende o Museo de Lugo e dende a rede se leva como bandeira para levar adiante un traballo que deixa atrás un rol tradicional e converta estes espazos en espazos de transformación social e cultural, xa que deben de ser institucións vivas, xeradoras e impulsoras de desenvolvemento ao servicio sempre dunha sociedade en melloría. Un dos obxectivos da presentación, acordes coa rede museística, é repensar o rol dos espazos museísticos na sociedade, ser capaces de deseñar propósitos estratégicos e inclusivos e identificar os cambios e tendencias innovadoras que poidan contribuir a unha cohesión social. Este congreso, como todos saben, enmárcase dentro do proxecto Cultura en Diálogos que se iniciou alá polo ano 2000 e que gañou xa o Premio Ibermuseos na convocatoria de conversacións no ano 2017. Nel participan diferentes museos españois, americanos e europeos cunha única intención, a de establecer canles de diálogos entre ambos ou entre os dous continentes e construir colaboracións entre a rede museística provincial e as asociacións de inmigrantes en América do Sur. O movemento internacional para unha nova museoloxía tamén ven a formar parte da estrategia deste certamen e a celebración deste congreso, polo tanto, é o broche de ouro que pon fin a un proxecto que se iniciou tamén no ano 2000 e o punto de partida para a 20ª Conferencia Internacional do Minón, do Movemento Internacional para unha Nova Museoloxía, que xa anunciamos se celebrará en Lugo durante o primeiro trimestre do ano que ven, e durante o cal os museos da provincia van a ser un lugar de encontro para profesionais de prestixio de museos de todo o mundo. Dende a parte que nos toca como políticos, como persoas tamén en gran parte da nosa vida dedicados á sociedade, felicitar de novo a toda a organización, ao traballo feito ao longo de tantos anos dende a rede museística, agradecer a súa asistencia a este encontro, desexarlles que estes días de traballo sexan moi productivos
e que a partir de aí sigamos tendo tan boas relacións e sobre todo que teñamos a capacidade mellorada de aquí para adiante de pôr a disposición da sociedade uns espazos tan importantes como son os museos. Pola miña parte, nada máis, agradecerlles novamente a súa presencia e dar paso ás persoas que aquí me acompañan e, ademais, instructores de moitos proxectos de éxito xa na rede museística provincial. Polo tanto, saúdo, benvida, deixolles xa coa palabra de Víctor Fraga Galloso e doña Encarna Lago Laje. Moitas gracias. Buenas tardes. Buenas tardes a todas, buenas tardes a todos. O primeiro que quero facer é presentarme para ver o lugar que ten unha persona como eu en este espacio. Eu levo moitos anos traballando no marco penitenciario, orientado según un artículo da Constitución Española, esa que está celebrando o 40 aniversario, que ademais se desarrolla na primeira lei orgánica general e penitenciaria da democracia, do ano 79, se por eso ano fará 40 anos, pero orientado prácticamente o que nos acaba de expoñer a nosa representante política, con orientación tamén social. Falouse de instrucción, falouse de educación, falouse de museo orientado tamén á sociedade, e en ese ámbito traballamos nas institucións penitenciarias. E, ademais, xente como eu, estamos traballando en asociacións solidarias en Ebanegués na mesma dirección. E pertenezco como voluntario á Asociación Penitenciaria de Corrección Arenal, que tamén estamos un medio feminista, podemos decir que foi das primeiras feministas sin pronunciar a palabra feminista da nosa sociedade, con vocación de poñer na calle, poñer entre todos as mulleres con valor propio. Se recordades un pouco a historia de Concepción Arenal, disfrazouse de home para poder insertarse en unha sociedade que en aquel momento culturalmente despreciaba a muller. Despreciaba en aquel momento, e a última hora da tarde, cando falemos precisamente nos nosos programas, vendrá outra compañera que falará desto, e inda que hai unha distancia de 2 séculos polo medio, a verdade que hai todavía moitos tics culturales, non só violentos, que falaremos tamén de pelear contra a violencia, pero pelear con algo máis trascendente, que se ve menos que a violencia, que é a cultura patriarcal que está orientada a arrugar as mulleres cando se queren empoderar ou cando se lan con autoestima. Eu gustaba de presentar por eso, porque estou traballando en un eido con moitísimas dificultades, tanto dos homes como das mulleres, e máis das mulleres. Aí están estadísticas a nivel de cumprimento de penas e están tamén a realidade a nivel de intervención con mulleres en centros penitenciarios. Por eso, entre os compromisos que adquirimos, que a rede xa hai un par de anos, foi traballar con mulleres en centros penitenciarios, e iso falaremos máis adiante. Dito isto porque o que quero agradecer é esa capacidade que desde aquí, desde a rede, nos deron a xente que temos pouca voz na sociedade por traballar precisamente en ese extremo casi de marginación e casi de desinclusión das persoas que están encarceladas. Gracias por esa oportunidade e, además, gracias polo reconocimiento do traballo que facemos. Porque se non son por estas redes transversais, en donde hai tanto artistas como activistas, como divulgadores, como xente comprometida, hai moitas accións que non se poden poñer en evidencia, que non se poden trasladar á sociedade. Por eso, moitísimas gracias, Encarna. Moitas gracias á rede por contar con nós, por valorar o noso traballo e, además, por divulgalo, por traballar transversalmente, por facernos ou darnos a oportunidade de participar en un proxecto que ao final foi reconocido a nivel internacional. Xa sabedes, acaba de comentar que alcanzamos o segundo premio de Ibermuseos entre as dúas orillas do Atlántico, un proxecto internacional. Gracias por eso, gracias por reconocernos. Dito isto, anunciamos que a última hora da tarde falaremos do programa. Dito isto, o que me gustaría é, aquí estamos 70-80 personas, pero quero que saibades que detrás de nós, agora estamos en
en online, como se dice. Dito isto, a xente que está fora de aquí, ampliaríamos aquilo que decía o Zorro ao principiño. O importante non se ve cos ollos, o importante que está aquí vese ademais cos ollos de non mirar o corazón, que está colgado nas redes. Dito isto, que me gustaría é que todos nos comprometéramos con este tipo de ideales e de valores. Traballar por facer unha sociedade máis xusta, máis digna e máis igualitaria e con máis cohesión social. Si analizamos o que estou dicindo eu, non deixa de ser o que estaba dicindo ela fai un poquinho. E se analizamos o que dice ela, o que digo eu, é o que está dicindo a nosa Constitución cando falamos de rehabilitar a xente que pasa polas ceas. Reeducar e resentar en unha sociedade con máis oportunidades, máis libres, máis xusta. E remato co agradecimiento por estar aquí entre vos e porque nos des voz á xente que traballamos en este eido. Moitísimas gracias. Bueno, boas tardes a todas. Moitísimas gracias por acompañarnos no día de hoxe. Dar voz, dar palabra, de eso se trata, de ser palabreiras, de ser palabreiros. E precisamente palabreiro-palabreira na cultura guayú en Colombia, esa persoa que media en un conflito. Nós somos unha institución como museo, estamos ao servicio da sociedade e o que queremos é realmente ser un museo. É o que levamos loitando ao longo de moitísimos anos, era por insistir. Durante moitos anos os museos non estiveron ao servicio da sociedade. Ao día de hoxe aínda non están ao servicio da sociedade. De feito, os museos son un medio de comunicación con credibilidade e deixa fora a moita xente. Entre elas as mulleres e os medios, a todas aquelas persoas que están en risco de exclusión, non se sinten representadas neses discursos. Hoxe estamos aquí precisamente porque o día 18 de decembro é o día do migrante e nós, dende a rede, hai un grupo de persoas, un equipo de persoas, porque a diferencia entre un grupo e un equipo e tamén o que queremos é reflectir esa necesidade social de que a sociedade ten que aprender a traballar en equipo. Porque traballar en grupo é que cada un tire pola súa costa e traballar en equipo é que todos confluamos na necesidade de un mundo máis xusto e un mundo mellor. Porque a diversidade está aí. A diversidade é riqueza, non é motivo de conflito. A diferencia alimentámola, non existe. A diversidade, por eso a diferencia entre diversidade e diferente. Este congreso, que é un congreso que é o broche a un ano de traballo, porque para poder ganar o Premio Ibermuseos con un partenariado que foi a Universidade Complutense de Madrid, o Instituto da Paz da Universidade de Granada, o Museo da Tertulia de Cali, máis a Asociación Concepción Arenal e a Rede Museística da Deputación Provincial de Lugo, a Deputación tuvo que presentar un programa de actividades con unha programación seria, feita, donde se foron englobando unha serie de actividades que se levaron a cabo ao longo de todo o ano. Porque vender o fumo do botafumeiro é moi doado, pero si detrás de esa programación ten que haber unha realidade. E esa realidade se ten que ver cas accións. Era sempre falábamos ter un soño, e isto é falar en plan morcillado, o sea, tú podes ter un soño, pero se a ese soño lle pos unha data, tes unha meta. Se a esa meta lle marcas accións, xa tes un plan. E se esas accións lle marcas, pois xa vas tendo unha realidade, non? E isto un pouco foi o traballo que se fixo ao longo de todo este ano. Co cal este congreso internacional, o día de hoxe, hai 413 persoas en todo o mundo que forman parte deste proxecto. É un congreso presencial que pon a Lugo no foco dun momento de máxima actualidade, donde xa está ben de que cada vez que hai un problema se lle bote a culpa ao migrante. O ser humano nos movemos por necesidade e todos máis alá en algún momento da nosa vida, por eso estivemos escuitando as nosas nenas e os nosos nenos como falaban constantemente, incorporando o concepto de migrante na nosa pel, e como moitos destes países foron o museo da nosa o noso museo, conservando as nosas persoas, conservando o noso patrimonio. Co cal, pretendemos que tanto a parte presencial como a parte online, que remata o 27 de xaneiro, Día da Memoria do Holocausto, de algún xeito seña unha mostra ao mundo desa necesidade de traballar en grupo, non en equipo. Por qué?
porque aquí neste congreso está reflectido a educación en todos os seus ámbitos. Hai ponentes que son profesoras de educación infantil, hai ponentes que son profesoras de instituto, hai ponentes que son profesoras de universidade. Dentro do ámbito educativo, de forma transversal, tocamos todos os campos, pero tamén dentro do campo da creatividade. Hai artistas de distintas disciplinas que traballan o concepto, todo o concepto social de forma transversal e que nos falarán como a través da súa obra están a denunciar, están a colaborar, están a construir dentro da creatividade. E está un terceiro sector que se ten que organizar e que se organiza porque hai unha serie de problemas sociais ás que a sociedade non lle estamos dando solución. E por eso xurden as asociacións. Non xurden as asociacións por gusto, sino por necesidade. E ese terceiro sector ten a súa casa nos 4 museos da rede museística, porque xestionamos con, froito dela é o noso programa social, xestionar con, de feito, moitas das cousas que van a acontecer ao día de hoxe, veredes que teñen que ver e que viñeron da man de esas asociacións, non? Agradecer ás asociacións que nos abriron os ollos, primeiro tamén aos colectivos con discapacidade, logo as que tiñan que ver ca todo tipo de diversidade. Estamos aí, tedes un problema, vos agrupades e dende a Deputación e dende a rede estamos aquí para escuitar, para reflexionar xuntas e para ir marcando un camiño xuntas e xuntos. E logo está o persoal dos museos, o auténtico motor do cambio. O motor do cambio de un museo, e estes días o estábamos debatindo a nivel mundial con compañeiras e compañeiros de museos do Estado español, vascos, me refiero que todas está representado todo o Estado español e tamén a nivel internacional con moitos países. Estábamos falando precisamente, reflexionando sobre esa necesidade. Para poder cambiar unha institución, o primeiro cambio empeza no seu patrimonio humano e, dende logo, vos podo garantizar que se esta rede museística é o que é gracias a un patrimonio humano que non é nada cortoplacista, que día a día, ás veces, cando non temos motivación, buscamos os motivos e que somos funcionarias e funcionarios públicos. Sabemos o que estar ao servicio da sociedade. E estar ao servicio da sociedade é luitar cada día porque se cumplan os dereitos de todas e de todos. Solamente para os que nos estén escuitando máis alá das nosas fronteiras, muchísimas gracias. Desde Lugo vamos a estar trabajando, vamos a estar insistiendo en ese concepto de diversidad, en ese concepto de inclusión y en ese concepto de peligro. El museo puede cambiarte la vida. Muchas gracias.